O accidente ocurría ao fío das 2 da tarde, esta mesma tarde hoxe, na baixada entre o que é o polígono de Toledo e Santiago, é dicir, hacia Bea, concretamente en Baloira. Como ven vostedes nas imaxes, o camión quedaba prácticamente dogo de facer unha especie de tixeira, empurrado precisamente por o remolque que levaba fora da calzada e afortunadamente non se rexistraron feridos. En todo caso, o susto para os dous condutores foi terrible e o camión de unha empresa de supermercados quedaba na situación que están vendo vostedes logo, precisamente de que, segundo podemos enterarnos, o remolque que era o segundo camión, en definitiva, que levaba, perdera o que era a normalidade e empurraba a propio camión nodriza ata facelo ter que facer unha maniobra para prácticamente evitar danos maiores. Salientar que vostedes están vendo como nas imaxes o camión está precisamente mirando hacia a estrada, está hacia arriba, mentres que realmente dou a volta, porque o camión ia en dirección a Santiago de Compostela. En definitiva, é como ven unha situación difícil para dous condutores que afortunadamente, repito, saíron ilesos da situación. E falando de situacións difíciles, o LUN sempre trae unha estadística un tanto dramática e son os accidentes de tráfico. Urxencias Sanitarias de Galicia asistía durante a fin de semana a un total de 147 personas debido a 104 accidentes de tráfico ocurridos nas estradas galegas. O período contabilizado comprende dende as 3 da tarde do venres 2 de outubro ata as 12 da noite o domingo 4 de outubro. O maior número de atencións por sinistro rexistrouse o domingo con 50 accidentes. A porcentaxe de homes atendidas foi do 51% e a de mulleres foi do 49%. No que se refire ás idades dos feridos, obsérvase que un 42% dos atendidos ten entre 15 e 29 anos. Por provincias, Pontevedra foi a que rexistrou máis accidentes durante os desplazamentos destas datas con 46 sinistros.